Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kovacs. Denominación de orixe Rías Baixas. E Concello de Sanxenxo. Que tal? Como están? Sexan benvidos unha semana máis a este Verán, Verán, o seu magazín semanal realizado e producido polo canal Rías Baixas, que hoxe toma como escenario esta Capela da Lanzada no Concello de Sanxenxo. Dende aquí falaremos de numerosos asuntos, entre eles de fotografía, con dous integrantes da Asociación Ollares de Portonovo. Estará connosco a presentadora Yolanda Vázquez e tamén falaremos do mundo do motor co xerente do Racing Dakar. Todo isto, como sempre, na compañía das mellores repostaxes. Estaremos no Mercado Castrexo de Boiro, estaremos tamén na Festa da Mocidade en Taboada, estaremos tamén no Mercado Medieval, na Feira Medieval de Ferrol Vello e en moitos máis lugares. Lembren, reportaxes producidas e realizadas tamén por esta casa, polo canal Rías Baixas, e que tamén nos chegan dende Localia Vigo, dende Televisión de Ferrol, dende Televinte Chantada e dende Telemiño. Antes de nada, de comezar con todos estes contidos, lembrarlles o noso Facebook. Tomen boa nota, facebook.com/programa Verán Verán. E agora sí, tomen asento porque xa comezamos. E comezamos este Verán Verán con estas espectaculares vistas que temos dende aquí, dende esta Capela da Lanzada, falando das festas de San Roque, unhas festas que se celebran por todo o alto en numerosos puntos da xeografía galega. Pois ben, nós hoxe queremos centrarnos nas festas de San Roque de Portonovo, 6 días de troula e de moita actividade que non se quixo perder a nosa compañeira Nerea García. Ola Silvana, hoxe viñemos ata Portonovo no primeiro día das súas festas patronais na honra de San Roque. Hoxe arrancan 6 días cargados de actividades para todos os públicos e todos os gustos, nas que destacan o concerto de Teixadura e a que din é a queimada máis grande do mundo. Me parece genial, a mí Teixadura sempre me gustou un montón. E a donde puedo, donde actúa, sempre que puedo voy. A mí está me parecendo moi ben, realmente viñamos a mirar ao profesor del, por eso lle dá tan vergonza. Pois estupendo, porque con este grupo cualquera non está animado, Sigue moito a Teixadura? Si me gusta, dices, me encanta, soy seguidor dellos, me encanta. Teixadura só temos visto en Vigo, actuaron en Domayo e aquí tamén. Soy seguidora de ellos y me encantan. La noche está poniéndose bien ahora. Nosotros no somos de aquí, somos de Donosti, del País Vasco, y lo estamos pasando pipa. Entonces nos encanta. Es la lo primera vez que venimos, sí, pero nos recuerda muchas de nuestro folclore, Arquepa Junquera. Estamos encantados de estar. Me gusta mucho, la primera vez que los escucho. No soy de acá, como verás. ¿De dónde es? De Argentina. La verdad es que están fenomenal todo. ¿Se quedarán a probar la queimada después? Sí, por supuesto, que sí. Precioso, precioso. Es la primera vez, é a primeira vez que veño, pero moi ben, moi ben. E van quedar despois a probar a queimada? Sí, sí, sí. Use festa rochada. Home. Bueno, estamos agora co presidente da Comisión de Festas. Contame un pouquiño como surdiu a idea de facer esta queimada. Pois ainda que parezca unha curiosidade, levamos facendo a queimada uns 15 anos, pero sempre facíamos 14 litros. E un día de casualidade douseme por mirar o récord Guinness e parece ser que o tiña Manuel Fraga. Pois a miña ilusión era batir o récord Guinness, que o batimos xa fai 8 anos agora. 1.500 litros aproximadamente suele dar para 12.000 personas, máis ou menos, dependendo que beban,
que tal está a queimada por aquí, que tal? Bastante boa. Non hai queixa, non? No, está bastante ben. Está quentiña. Sienta bien en la barriguita, calienta el estómago. Voy a probar la queimada, que me gusta mucho. Un poquito fuerte, pero está muy buena. Estupenda. Mereció la pena esperar, ¿no? Mereció la pena, sí, desde luego que sí. Maravilloso. Cantas levas xa? 4. Que vai probar máis ou xa paramos? 2 máis. Unha máis ou 4 máis a mí. 10 litros nos darei bebido, senón mañá non me levanto. Como vedes, foron moitos, pequenos, maiores, os que se achegaron hoxe ata aquí ata Portonovo a disfrutar do primeiro día das festas na honra de San Roque, da boa música, de man de teixadura e a probar a queimada máis grande do mundo. Grazas, Nerea. Pois con ese ambiente festivo que se respira nas festas de San Roque en Portonovo quedamos e nos abrimos neste verán o noso tempo de entrevistas dende este set situado no entorno da Capela da Lanzada. Comezamos este verán no noso tempo de entrevistas falando do mundo da fotografía, da arte da fotografía, e facémolo con dous especialistas nesta materia, como son Luís do Barro, presidente da Asociación Ollares de Portonovo, e Carlos Carballo, directivo desta sección. Luís, Carlos, moi boa tarde. Boa tarde. Bueno, moitísimas grazas por estar connosco. Como ben digo sempre neste verán, ademais de ser realizado e producido por esta casa, polo canal Rías Baixas, tamén se emite en outros canles, en Localía Vigo, en Televisión de Ferrol, en Tele20 Chantada, Telemiño. É dicir, para todos aqueles que nas Rías Baixas non coñezan esta asociación, como describiríades o contido, non? Por que nace esta asociación e en que consiste a mesma, Ollares de Portonovo? Bueno, a asociación como tal naceu fai 4 anos, pero realmente somos un grupo de aficionados á fotografía de Portonovo que levamos xa 8 ou 10 anos traballando xuntos. Todo naceu en unhas festas, como tal como ahora, en unhas festas de San Roque, a través de unha asociación que había antes chamada Por en Arte, que o que facía era actividades culturais en Portonovo durante todo o verán. Unha delas era a fotografía. Dónos a posibilidade de facer unhas exposicións e aproveitamos esa situación pois, para empezar a mostrar o noso traballo e as fotos de aquí da zona, casi todo era paisaxe de aquí da zona, etc. Bueno, aí naceu un pouco o concepto de Ollares de Portonovo. Despois se foi a xente de Portonovo preguntaba como facer para si facíamos cursos, si facíamos algunha actividade onde poderan participar, e ao final decidimos facer unha asociación sin ánimo de lucro, que nos dedicamos a eso, a todo tipo de actividades relacionadas coa fotografía, sobre todo a formación, facemos moitos cursos, deses cursos van entrando xente, se fan socios, e bueno, hoxe en día somos xa cerca de 70 socios, vamos crecendo pouco a pouco. Se tiveramos decir, Carlos, os obxectivos que persigue unha asociación destas características, que obxectivos persegue Ollares de Portonovo na actualidade? Bueno, nos o que facemos é que enseñar o noso o que sabemos sobre a fotografía, non? Entonces o que intentamos é que se involucre o máximo de xente posible na asociación e na fotografía. Por eso facemos quedadas, facemos cursos, vamos a veces que chamamos e quedamos cando hai unha vía láctea. Entonces, bueno, a xente isto que gusta é facer ese tipo de fotografías, entonces a xente vaise metendo con nos no grupo. Para todos aqueles que nos estén vendo que digan, pois eu estou interesado en coñecelos máis, en formar parte desta asociación, que debe facer? Como se pode formar parte desta entidade como tal? Bueno, é fácil. A forma máis sinxela é entrar na página web en ollares.com e aí xa ven hai un capítulo que pon como facerte socio, o sea que esa parte máis fácil, máis sinxela, non? Pero bueno, non hai ningún problema, que o que quera facerse socio pode chamarnos ou vir a algunha das actividades que facemos e nos lo di e xa está, non hai problema. Xusto desas actividades imos a falar, organizades quedadas de todo tipo, non? Para sacar fotografía a foto, é a principal protagonista. Que temos por diante, que nos queda por diante, que tipo de quedadas realizades? A máis próxima é os fogos artificiais de Portonovo, que pasado mañán, un día destes, o 16. Sí. Entonces quedamos ali, buscamos unha zona, sabemos onde van tirar os fogos, entonces quedamos nunha zona e que encontrámonos ali todos. Ademais, aí estaredes na Festa da Cebola, na Feira Franca, non? Na Feira Franca, na Festa de Cebola, creo que temos unha quedada tamén nas illas en Ons, non? Temos outra quedada en Ons.
E pois facemos así outras diferentes, como fogos de lana, sempre facemos así algunhas cousiñas diferentes tamén. A veces vamos improvisando, pero facemos un calendario a principio do ano, con todas as quedadas e con todo o que vamos facer ese ano. Cal é a vosa quedada preferida ou favorita? Se que hai algunha ao longo do ano, dos 12 meses do ano? Bueno, as quedas en realidad todas teñen un componente tamén un pouco formativo, entonces canto máis xente veña, mellor, non? Este ano fomos, por exemplo, aos Muños do Folongo do Picón, estuvo moi ben, fixemos unha ruta moi bonita, moi divertida, carra. Bueno, as dos fogos artificiales son moi chamativas porque a xente ven a ver como se fai esa foto, que a veces non é tan doado de facer, hai que ter unha técnica especial. Ou como outro día a Vía Láctea, que estuvimos hasta as 4 da mañán, pois intentando sacar aí unha Vía Láctea desde San Vicente do Mar, que quedou moi bonita, algunhas fotos quedan moi chulas. Nos esas fotografías despois, algunhas subímolas ao noso Facebook, non? A página web nosa tamén, entonces entra moitísima xente a velas. Bueno, falamos, sí. Hai unha parte que non quixera deixar atrás, que hai unha parte, un componente da asociación, que é o tema social, non? Cando facemos exposicións, se subastan fotos ou se venden fotos, que tamén facemos este tipo de actividades, pois os beneficios van sempre para algún tipo de asociación de carácter social ou benéfico. Por exemplo, o Banco de Alimentos, este ano foi a Asociación Española contra o Cáncer, o Nenos Nenas Sanxenxo, en fin, alguna asociación destas que se dedican pois cos meniños ou con algún tipo de problemas, bueno, que sexa, colaboramos con eles sempre que podemos. O carácter social é importante recalcalo e reseñalo. Pregunto, cal será a vindeira exposición que teredes? A última cal foi e cal será a vindeira? Contanos. Pois a última foi no verán do ano pasado, foi o ano pasado en verán, non? No verán. Foi para a Asociación Española contra o Cáncer. Este ano decidimos cambiar un pouco o tema porque a verdade é que estamos saturando un pouco a xente de exposicións en un pouco tan pequeno como Portonovo. Entonces, bueno, estamos aí estudiando outras posibilidades e faremos algo de cara a final de ano. A asociación benéfica a que llevamos a dar os cartos, veremoslo sobre a marcha, non temos nada preparado todavía. Bueno, quería preguntarvos ademais tamén de todo isto por ese concurso calendario 2018 que xa tendes posto en marcha. En que consiste este concurso calendario? Carlos, toca a ti, creo. Bueno, temos varios, a principio de ano, escollemos varios temas, non? Entre a directiva... Dependendo do mes, non? Exactamente, entonces cada ano, facemos un concurso por meses, non? Entonces, se un mes é, por exemplo, praias, entonces, bueno, todo o mundo manda fotografías, depois temos un xurado externo, tamén son profesionales, que, bueno, esos son os últimos que son o que escollen a fotografía que vai ser ganadora dese mes. Pero antes pasou por o público, en xeral, por o Facebook, e depois tamén pasa por a directiva, e depois cando quedan as últimas fotografías, pois pasan por un xurado profesional. Entonces, é cada mes, temos sempre un tema cada mes do ano. Entonces, depois quitamos un calendario para, bueno, véndese tamén, non? Véndese tamén, os beneficios son de carácter social tamén. Tamén son de carácter social? Sí, todos os beneficios normalmente son de carácter social, non temos, sin ánimo de lucro, con lo cual non temos así ningún tipo de ingreso. Cando coñeceremos os gañadores neste 2018, non sei se de cara a final de ano ou mes a mes? Mes a mes vanse coñecendo. Mes a mes se vai coñecendo a foto gañadora de cada mes, non? Sí, cada mes vai se coñecendo. Bueno, quería preguntarvos agora, xa sabedes que este ano é reivindicativo por varias razóns, entre elas o mundo da muller. No mundo da fotografía cada vez máis se ven máis fotógrafas mulleres. Na Asociación Ollares cada vez tamén son máis as mulleres que se animan a formar parte desta entidade? Nos últimos cursos a maioría son mulleres, pero un arraso, Creo que hai unha muller máis que homes, se somos 68, pois a mitad son mulleres, a mitad son homes, máis ou menos. Empezamos moitos homes, pero foron desbancando as mulleres. Quería preguntar, fostes notando tamén esa evolución, ese cambio un pouco... Sí, sobre todo nos últimos cursos que fixemos, a maioría eran mulleres. Nese caso, que antes, non sei se é tema de home ou muller, pero bueno, antes casi todo o que facíamos eran paisaxe. Hoxe en día xa hai moito retrato, claro, dos nenos, da casa, do marido, hai outro tipo de fotografías que antes non había. O sea, cambiou moitísimo todo o tema da temática que teníamos en xeral. Cal é o vosso estilo favorito de fotografía e un lugar das Rías Baixas especialmente que lle tedes cariño para irse a sacar fotos? Bueno, Carlos, claro, creo. De casualidad, estamos aquí detrás de un dos sitios que máis fotografiamos é a Praia da Lanzada.
os atardeceres aquí detrás son espectaculares, e aí temos un banco moi grande de imágenes da lanzada, pero de atardeceres. E de sedas, non? Así, e de sedas tamén. Boas sedas son cando que o mar está así como bueno, que se fai con sí, como espumiña, non? Pero se faise con exposicións largas. Entonces é unha das fotografías que máis facemos. Aí quedamos con ese lugar que nos di Carlos. Luis, pola túa banda, que lugar e que estilo de fotografía é o que máis te gusta a ti? A mí gustame moito viaxar, e a verdad que cando máis viaxo, máis me gusta onde vivo. Para min este é o paraíso de todos os sentidos, e no fotográfico tamén, calquera destas zonas, Punta Fasilda, a Capela Lanzada, bueno, toda esta zona do Concello de Sanxenxo é impresionante. Bueno, Luis fixo un reportaxe moi importante porque fixo o percorrido este da Ruta 69, ¿no? ¿Sí? 66. A Ruta 66 en Estados Unidos, en moto, foron ele e máis uns amigos, e fixo uns reportaxes tremendos. Fixeche unha fotografía de todo ese percorrido? Claro, xuntáronse aí tres dos meus máis do que máis me gusta, vamos, as motos, a fotografía e os viaxes, o sea que moi ben, estuvo moi ben. Sí, fui facendo fotos de todo o recorrido e, bueno... Onde podemos velas? Está na página de Ollares, hai un resumen de todo o viaxe, aí podedelo ver, senón no Facebook meu, o sea que do cual que sí, de esos. Eso que lle faltou, que lle levaron, que él nos dice, o ordenador con un montón de fotografías casi ao principio do viaxe. Sí, robaron. Foi o único lado oscuro da viaxe, unha aventura. Bueno, sempre hai que tener alguna destas anécdotas, non? Era mellor non telas, pero bueno. Vale a pena facer viaxes fora para ver o que temos aquí, eso, para valoralo, porque moitas veces non valoramos suficiente. Luis Carlos, estamos xa fora de tempo, dicirvos para todos aqueles que nos estén vendo que teñan un formiguiño dentro do corpo, que digan, gústame a fotografía, pero non sei como expresarlo, non sei como avanzar, non son profesional, que lle diríades? Bueno, diría, ante todo, que se formen, hai un montón de cursos en todas partes, casi todos os grupos de fotografía, asociacións e demais, temos cursos que a maioría son gratis ou moi baratos, e creo que o mellor é sempre contar con alguén que che vaya enseñando, é a única forma de aprender rápido. E o demais, hoxe en día, hai cantidad de tutoriales en internet e cousas que se poden axudar, pero bueno. Sí, o que Luis quere, non, Carlos, Luis está claro. O que quere, agora é moi fácil, ahora con internet é moi fácil, a pasión por a fotografía, se te metes, ao final non sales de aquí. En internet aí podes facer, o que dice Luis, uns tutoriales que, bueno, que por ti mismo podes aprender bastante. Pois hai que ter un poquinho de gusto tamén, claro. Aí onde se nota a diferencia entre o estilo, aí onde se nota a diferencia dos vos fotógrafos ou menos vos. Bueno, pois imos a brindar polo mundo da fotografía, por esta arte, imos a coller as copas. Eu antes, co vosso permiso, voulle dar paso a nosa compañeira de Tele20 Chantada, a Lorena Gallardo, que estivo nesa festa da mocidade en Taboada. Quedamos con ela e agora sí, brindamos con Luis e con Carlos polo mundo da fotografía. Un placer. Hoxe a velada na Ribeira Sacra e da Mocidade. Estamos en Taboada. Yo la única canción que me sé de Reincidentes es la de Vicio Vicio. E hai moito vicio aquí? Mucho vicio, mucho vicio. Bueno, para empezar o de comer. Claro, a empanada riquísima, riquísima. E o calimocho tamén. O chorizo tamén, mira. Unha cena equilibrada. Vicio, vicio. En Taboada é a primeira vez que veño e estou no pasando genial, vamos, maravilloso este festival, de verdad. Daqui a Tele20 eu digo-vos de corazón, o Festival da Mocidade é un festival de calidade. Parecenos que lle damos unha dimensión algo maior trendo Reincidentes, por exemplo, pero despois un pouco que queremos é manter esa esencia de unha zona así medio campestre,
dunha cena rica e, sobre todo, o ben que sale comprar a camiseta. Aquí hai que vir, senón pérdelo todo. Por qué? Que te perdes se non ves? Unha festaza increíble. Cada ano creo que aumenta a xente, e que, bueno, pásase moi ben. Xa se ve. Que é o que máis che gusta desta festa? Para min os grupos de rock. Está sendo este ano? Vese que hai bastante xente. Moita máis que outros anos, pero... Por que será? Non sei, ao mellor os grupos chamaron máis ou algo, pero moi ben. Cantas persoas estades traballando así nesta organización? Estamos, pois mira, 7, estamos dentro da organización e o resto, pois bueno, amigos e así, que nos axudan moito, verdad? Gracias a eles podemos levar isto a cabo. E despois tamén a disfrutades de algunha maneira. Sí. Para nós é unha alegría que veña moita xente de fora e que se coñeza cada vez máis o festival. Es un brindis aí. Un brindis. Coca-Cola. Pois así é que nunca se acabe esa festa da mocidade en Taboada. Moitísimas grazas aos nosos compañeiros de Tele20 Chantada por esta reportaxe. Nos continuamos neste verán falando de máis música, concretamente presentándolles o noso artista da semana. Con el estivo o noso compañeiro Jacobo Conde e o seu nome é Alex Millet. Quedan co seu directo, coa súa música, tomamos uns minutos de descanso e axiña estamos de volta aquí neste verán dende este precioso entorno da Capela da Lanzada. Que tal, Silvana? Moi boas, unha semana máis. Xa estamos instalados no set do Verán e desta volta acompañados por un veciño da comarca do Barbanza, ele Alex Millet. Que tal, Alex? Moi boas, benvido. Hola, moi boas tardes, que tal? Xovenciño, non? Cantos anos tes? Teño 19, recén cumpridos. 19 anos. E dende moi pequeniño tamén nesto da música, non? Aprendendo piano, dende que anos? Pois mira, eu antes de nada comecei na rondalla de Guiño con 7 anos co instrumento da guitarra. Un ano despois empecei máis profesional como piano e, bueno, era genial, continuei os estudios, perfecto. Seguindo formándote nese mesmo campo, na música. Sí, rematei piano, estou rematando o violín e nada, aquí seguimos. Quen che inculcou? De onde ven esa afición á música? Bueno, é verdad que na miña casa sempre hubo, se non é por un lado e por outro, sempre hubo música, non? Miña prima, por exemplo, tocou piano, a miña outra prima tocaba na mesma rondalla onde eu toco agora, como que sempre me meteron un gusanillo desde moi pequeno. E agora, con este novo single que presentou o ano pasado, no ano 2017, Alzarei, non é así? Sí. É unha canción moi especial para min, porque creo que todos os galegos se poden sentir moi identificados con ela, non? Vala a cantar, pero imos adiantar algo. De que fala esa canción? Que queres dicir con ela? Bueno, Alzarei é unha canción como unha pequena crítica á xente que non valora o que temos, non? Que non valora as nosas paisaxes, as nosas costumbres. É un pouco abrir os ollos a todas esas persoas que non o valoran. Apóiante os teus amigos, a túa familia? Sí, claro que sí. A onde vas ti a tocar? Ali onde vou eu, ali están eles. Pois o escenario teu neste set do Verán, set musical, Alex Millet. Pensar que hace tiempo yo no estaba aquí y pensar que hace tiempo yo no era así y pararse un momento, mirar atrás. Esos buenos recuerdos nunca se irán y pensar todo lo que queda por vivir, por compartir, por alcanzar, por soñar y
pensar que hay personas que vienen y van y otras que nunca se irán de tu lado. Que nadie te diga que es demasiado tarde, que nadie te diga que no puedes hacerlo, porque nadie sabe tan bien como tú lo que es volar. Nadie, nadie, que nadie te diga que es demasiado tarde, que nadie te diga que no puedes hacerlo, porque nadie sabe tan bien como tú lo que es volar. Nadie, nadie, solo tú. Pensar un momento en qué pasó y limpiar de nuevo tus miedos, escuchar día a día tu interior. Con ilusión y esfuerzo lo conseguirás, y pensar todo lo que queda por vivir, por compartir, por alcanzar, por soñar. Y pensar que hay personas que vienen y van y otras que nunca se irán de tu lado. Que nadie te diga que es demasiado tarde, que nadie te diga que no puedes hacerlo, porque nadie sabe tan bien como tú lo que es volar. Nadie, nadie, que nadie te diga que es demasiado tarde, que nadie te diga que no puedes hacerlo, porque nadie sabe tan bien como tú lo que es volar. Nadie, nadie, ya verás que todo esto pasará. En un nuevo horizonte el sol saldrá. Que nadie te diga que es demasiado tarde, que nadie te diga que no puedes hacerlo, porque nadie sabe tan bien como tú lo que es volar. Nadie, nadie, que nadie te diga que es demasiado tarde, que nadie te diga que no puedes hacerlo,